Veño de manter unha reunión coa Federación de Asociacións Veciñais para darlles conta aos veciños da Coruña, en primeiro lugar, das medidas que imos a tomar de forma inmediata para poñer fin á folga da recollida da basura e a situación que estamos a vivir a consecuencia dela. Quero agradecer á Federación o seu apoio a estas medidas que vou a detallar e ao diálogo constructivo na procura dunha solución definitiva a un conflicto que dura moitos anos. En primeiro lugar, dos pasos que imos dar, enviaremos hoxe, xa está enviado, un requerimento á empresa concesionaria da recollida de basura para que, no prazo de 72 horas, tome as medidas necesarias para devolver a cidade á normalidade e a condicións óptimas de salubridade. No caso de que en dito prazo non sexan capaces de facelo e non se cumpla este requerimento, o luns, día 22, ás 8 da mañá, declararei a emerxencia sanitaria na cidade para proceder á contratación urxente dunha empresa que se faga cargo da recollida de forma excepcional en toda a cidade e nos puntos concretos que consideramos que incumplen os estándares de salubridade. Tomamos estas medidas neste momento por ser cando se dan as condicións sanitarias, medioambientais e legais para poder facelo e para poder facelo en condicións de ter a máxima seguridade xurídica para que teña o efecto desexado por todos. Quero agradecer aquí tamén o labor intenso da Consellería de Medio Ambiente, da Conselleira e de todos os técnicos que levan todos estes días preparando e traballando para que esta declaración de emerxencia poida chegar a bo porto e se faga con todas as condicións legais de seguridade xurídica que nos permita, como digo, que teña éxito. Quero lamentar profundamente as molestias ocasionadas aos veciños ao longo deste último mes, como acabo de trasladarlles personalmente aos seus representantes na reunión desta mañá, mas creo que é imprescindible actuar con firmeza e determinación ante o que está a ser unha chantaxe á cidade. E cando digo a palabra chantaxe, fago con todas as consecuencias que ten. Creo que ninguén pode poñer en dúbida que somos empáticos cos dereitos dos traballadores e traballadoras, que consideramos que as reivindicacións laborais teñen que darse, ser xustas e, sobre todo, demandar melloras para os traballadores dun determinado sector, neste e noutros. Pero cando digo chantaxe, porque nesta folga que parece que ten un carácter dinámico, aínda non sabemos cales son as reivindicacións exactas do comité de empresa. Van mutando semana a semana, creando inseguridade para a propia empresa concesionaria, para o Concello e, sobre todo, incertezas na ciudadanía que aínda non sabe, igual que nós, o que se está a pedir. Na última hora escoitamos como o que se pedía era que se retiraran os expedientes sancionadores a cambio de ter a cidade recollida en 3 días. Creo que eso non casa moito con defender nunha folga os dereitos dos traballadores. Sei tamén que ás veces pode ser difícil de entender que non sempre podemos facer todo o que quixéramos, como queremos e no tempo que queremos. Eu, antes que alcaldesa e despois de ser alcaldesa, son coruñesa. Unha das centos de miles que viven nesta cidade, que camiña pola rúa, que sae á rúa coa familia, con amigos, con amigas e que vexo e que palpo como están as entradas dos comercios, como están as entradas dos locais de hostelería, como están as rúas, e me preguntan que pasa e tamén me exixen que actúe. Pero creo que, como alcaldesa, o meu traballo non é reaccionar fronte a estas peticións inmediatas, senón facelo con todo o rigor que se espera dunha alcaldesa
e non ceder ante estes conflictos e non resolvelos. Unha cousa é a cesión e outra é a resolución e, polo tanto, rematou o tempo das cesións e comenzan o tempo das solucións, e non de hoxe a mañá, senón a longo prazo. Por iso, durante estas últimas semanas, como dicía, estivemos recopilando todas as probas con informes policiais, con informes medioambientais e con informes xurídicos para garantir que o que estamos a facer agora é o correcto e non admite discusión e non admite volta atrás. Como lles dicía, creo que podo afirmar que son a máis preocupada de todos pola situación que está a vivir a cidade, mais teño unha responsabilidade superior, que é a de facer as cousas ben, para que as decisións que tomamos, que non son fáciles, dean os seus froitos e para que non nos atopemos nesta mesma situación dentro de 3 meses. Non ceder ao chantaxe cada 3 meses supón asumir un coste. Durante anos cedeuse, e iso non pode ser, porque cando cedemos, aos 3 meses volvemos a estar na casilla de salida. O máis cómodo para min e para o Goberno municipal sería pedir que se seguise facendo o que se fixo os últimos 18 anos. Ceder, retirar as sancións e volta a empezar. Pero creo que a cidadanía merece máis. Merece firmeza, merece rigor e merece determinación para rematar unha situación inxusta que en nada defende os intereses dos traballadores e das traballadoras da recollida e que únicamente obedece a outro tipo de condicionantes. E isto quero que quede claro, porque creo que a cidadanía xa se decatou do que pasa neste servizo, de cales son as pretensións que en nada teñen que ver coa defensa dos dereitos dos traballadores. E, polo tanto, como Goberno tomamos a firme decisión de non ceder ante esta chantaxe. Sei que a cidadanía o está a pasar mal, como tamén sei que o están a pasar mal moitos dos traballadores da recollida que non están de acordo con esta convocatoria, que non están de acordo con determinadas prácticas, mesmo a prácticas de carácter violento, que poñen en risco a toda a cidade, como as que pasaron esta noite. A eses traballadores, decirlles que teñen todo o apoio do Concello, que teñen todo o apoio do Goberno municipal, que sabemos a situación de medo que pasan. Francamente, cando nunha reivindicación laboral hai traballadores que teñen medo, ao mellor é que a reivindicación non é de carácter laboral. Así que a eles todo o noso apoio, todo o noso respaldo e as portas abertas para o que precisen, sendo conscientes de que viven nun réxime de medo a nivel laboral. E iso creo que tampouco é xusto para eles, nin para ofrecer un bo servizo á cidadanía. Como digo, non é unha decisión fácil a que tomamos. O Gallá eu tivera un botón para que cando empezara un conflicto, o conflicto da basura, primeiro botón é solucionar o problema en 24 horas, en 48 horas. Lamentablemente, non teño botón, non se pode facer así, pero que sí se pode actuar con determinación e con firmeza. É o que estamos a facer. E pido á cidadanía que nos apoie, que estea con nós, que nós estamos con eles, que aguantemos unha situación difícil, unha situación complicada, a que lle imos a poñer remedio a partir da declaración de emerxencia, pero que nos apoien porque non podemos ceder. Si cedemos, no Nadal estamos igual. Si cedemos no Nadal, estamos igual no Entroido. E si cedemos no Entroido, estaremos igual en Semana Santa e o próximo verán. E así, ano tras ano, como levamos os últimos 18. Rematou o tempo da chantaxe, rematou o tempo das cesións. Non imos consentir tampouco incidentes de carácter violento como os vividos esta pasada noite. Reforzaremos a vixilancia policial en todos os puntos da cidade. Atentar contra o patrimonio público e poñer en risco a vida dos cidadáns excede calquer tipo de convocatoria, de folga, calquer tipo de reivindicación de carácter laboral, entre comillas. Non imos consentir os incidentes que tivemos esta pasada noite, así que se reforzará a vixilancia policial con toda a determinación e con todo o rigor que merece a situación. E, como digo, lamento
profundamente o que está a vivir a cidadanía. Nunca funde adoptar o camiño fácil, eso sería pan pa hoxe, fame para mañá, e, polo tanto, con esta firmeza tomamos esta medida de carácter extraordinario para declarar unha emerxencia sanitaria ante o que é unha chantaxe a toda a cidade da Coruña. Agora, se teñen algunha pregunta, a súa disposición.